toda a vida. Toda a vida, pero bueno, normalmente hai 10 anos que estamos. E miña nai va toda a familia daqui a pouco. Aquí normalmente é o que hai. Sí, bueno. Tratamos de coller as mellores, que as outras ainda están medrando. Si queres, ven. Aquí é duro, Hai moita ceba. Bueno, o Sacho se está debalado, gústame traballar tamén co Sacho. Pero se non está debalado non se pode traballar. Hai que traballar coa angaza ou coas mans. Hai que facer máis forza. E faz feridas, e faz de todo. Pois caseime, eu non son daqui, caseime. E como non había traballo, metime no mar. É así. Traballo duro, non? E no inverno é peor que no verán. O inverno é moi duro. Sobre todo cando fai moito frío. Pero imagínome que algo ten de satisfactorio tamén. O home tamén, se non fora pobre de nós. Aquí ahora mismo creo que hai 5 ou 6. 5 ou 6. Eu fui un dos que empezaron a traballar a pena por salir. Por así decirlo, como que vi, hasta que eu non había nada. Teníamos sempre mucho compañero. Pero bueno. Bueno, a ver chollo, o que hai? Bueno, hai de todo en algunas zonas, verdad? Así por cachitos, hai máis grandes, máis pequeñas. Hai algo de todo. Pero bueno, de momento non nos podemos quejar, de momento. Depende, se un día calmo ainda te suerte, se un día de temporal hai que andar a contrarreloj. O mar non perdona, o mar sube e baixa.